Nos tememos que as grandes áreas afectadas van a ser as políticas sociales e as infraestructuras. De maneira que estamos vendo como hai dúas accións políticas claramente diferenciadas en Galicia. Unha, encabezada polo Goberno Central, donde cada mes se ven a poñer encima da mesa un gran impulso ás políticas de infraestructuras deste país. En definitiva, estamos nun elemento claro de gran actividade de infraestructuras do Goberno Central, e podría dicir, sin equivocarme, cunha parálisis absoluta da licitación da obra pública de certa entidade do Goberno galego. O camiño é o diálogo, o camiño é o consenso, a xenerosidade das propias entidades e, sobre todo, a búsqueda dun acordo que faga posible esa caixa única para toda Galicia, sobre todo con unha serie de compromisos que parece que están adquiridos, que é a de modificar a lei, que era máis que unha ventaxa, un claro impedimento, e esperamos que é lógico que haxa dificultades en toda a negociación, pero que sexa posible que salga adiante ese acordo. O 15 de maio, fecha que pode ser unha fecha clave para a ordenación do territorio de Galicia, toda vez que é o momento en que se ten que retirar a moratoria dos 500 metros do litoral dunha norma que fixo historia na política do territorio galega e que o Partido Popular ten que adquirir o compromiso claro con este país de que non pode levantar esa moratoria e deixar de novo en maus da especulación e do caos urbanístico todos eses territorios. Permítanme que lle recorde que a nosa proposta, incluso fixemos a través dunha proposición parlamentaria, é que non se anule a moratoria, que se acelere as directrices de ordenación do territorio e que, consecutivamente ás directrices de ordenación, se poña en marcha ese plan de ordenación do litoral sobre o que teríamos moito que falar e falaremos tamén ao largo desta semana. Queremos resaltar que para os socialistas galegos pode facerse calquer tipo de análisis, pero que o voto nas autonómicas é un voto que creo que forma parte da propia historia do noso país. Miles, casi digo centos de miles de galegos que están fora do noso territorio non deberían de quedar alonxados de ese elemento. Nos creemos que un voto en urna coas máximas garantías, tanto individuales para quen exerce o seu dereito a voto, como institucionales, de maneira que o resultado das propias institucións non se contamine por situacións non desexables, creo que iso ten que ser o obxectivo que temos que traballar entre todos.